No caso de que escollamos unha anotación de tipo nota, esta o que vai facer é aparecer en riba do vídeo e podemos escribir atentos ao personaxe misterioso, neste caso, porque é un personaxe, un científico misterioso de Ducabarrié, polo Día da Ciencia. Ola, mociños e mociñas, son o novo personaxe misterioso do preguntoiro científico de Ducabarrié. Bueno, entón, neste caso, imaginemos que non quero colocalo aquí, quero colocalo máis adiante ou incluso aquí. Bueno, pois é tan fácil como movelo na liña de tempo e pousalo onde nos queremos. Vamos a poñelo aquí, por exemplo, podemos darlle unha cor que nos queiramos e cambiarlle tamén o texto, cambiarlle o tamaño de letra, etc. Tamén podemos decidir canto tempo vai durar, ou ben alongando, estirando, ou ben aquí, dicindo, bueno, pues 30 segundos exactos a partir do momento en que aparece, que digo que aparezca. Entón, pois nada, é moi doado. Podo facer un enlace, ao igual que fixéramos anteriormente co bocadillo. Entonces, un enlace que, pois, a outro vídeo, a unha lista de reproducción, a un canal, suscribirse, ou incluso a un proxecto de recaudación de fondos. Se engado a outro vídeo, vamos a buscar un, por exemplo, un que fale de Antonio Casares. Temos aquí este vídeo de Casares, do Día do Científico Galego, que ao mellor pues, interesa a idea do Día do Científico Galego. Enlazar, por tanto, damos aquí onde poden compartir, copio o enlace, voume ao meu vídeo e poño aquí. Queres máis información? Clica aquí. Meto yo o enlace pumba, xa está. Entonces, ahora mismo vemos que nos aparece aquí unha flechiña. Se quero volver a editarlo, tan doado como clicar outra vez en riba dele, podría cambiar o texto, etc. Unha cousa interesante isto que nos pon aquí. Se nos queremos que o vídeo que vimos antes, este de aquí, pois que comece, por exemplo, no segundo 45, porque é cando nos interesa algo en concreto, pois tan doado como saber que empeza aquí, de acordo? Voume aquí e digo, pois aquí empieza o vídeo no segundo 45. Vale, pois xa está. Ya está feito. Podría seguir engadindo novas notas. Pois, por exemplo, neste punto, añadir unha nova nota de pois que nos fixemos nalgo que teña o científico. Pois observa as súas barbas. Observa as barbas. Etcétera. Lo colocaríamos onde nos quixéramos, tamén como antes, colocaríamos no momento que quixéramos, incluso poderíamos poñelo ao mesmo tempo que outro. Ola, mociños e mociñas, son o novo personaxe misterioso do preguntoiro científico de Ducabarrié. Claro, que pasa? Que este, pues resulta que o superposen co outro, pues tan doado como baixalo, e ala, feito. Ben, unha vez que teñamos isto guardado, que nos lo vai guardando cada pouco para evitar que perdamos o traballo, temos que darlle a publicar. Damos a publicar, xa está publicado, e nos dice, mira o teu vídeo aquí, se queres velo, como quedou, vale? Pois doi aí. Ola, mociños e mociñas, Bueno, pois aquí está o vídeo. son o novo personaxe misterioso do preguntoiro científico de Saenos Ducabarrié. aí, e agora, se nos clicamos aquí, lévame ao vídeo que nos aconsellamos aos rapaces. Poderíamos, aquí está, e a máis no segundo 45, como nos indicamos. Unha mensaxe. Además, poderíamos decidir se este vídeo se abrira unha xanela nova ou o que pasou, que finalice o vídeo no que estamos vendo e comece este outro.
Ata aquí este apartado.